Gracias. Galloso, é casi imposible ir despois de ti. O sea, tes tantos... Non, é casi imposible. Eu estaba pensando, entre que casi me faz chorar e despois que é imposible ser mellor que a ti como comunicador. A ver que tal o fago? Vou lelo. Así que aí comezo. É sen dúbida unha honra recibir esta medalla. Por todo o que significa, porque ven da miña terra e sobre todo porque leva o nome de Castelao. Como músico e como migrante, son sempre consciente do que significa vivir no limbo, no medio de dúas realidades, de dúas culturas, do que significa intentar estar presente nas dúas e de contribuir nas dúas. A sensación de non estar nunca onde unha quere estar, a sensación de non estar nunca onde unha ten que estar. Un limbo de emocións puras que fan que unha estea sempre en movimento, buscando o seu camiño. As verbas de Castelao definen moitas destas emocións. No seu Sempre en Galiza escribía: na vontade de centros sen migrantes hai motores máis fortes que a pobreza. Como na vontade dos homes sedentarios hai sentimentos que matan a fame. Os emigrantes galegos son empurrados por causas imponderables que ninguén soubo desentrañar, pero que todos intuímos vagamente. Cada un crea o seu camiño como pode. A pañoleta que levo posta, adornada pola miña nai, para sabe Deus que romaría, faime pensar no esforzo que supuxo para ela e para o meu pai darlle as súas 4 fillas a mellor das educacións. Faime pensar nas penas e alegrías da súa emigración a Venezuela. Faime pensar nas razóns polas que voltaron. Porque, como ben dicía Castelao, hai unha forza que nos empurra cara ao mundo e outra que nos xungue a terra nativa. Pois se os camiños nos tentan a camiñar é porque deixamos unha luz acesa ao sobor da casa en que fomos nados e ali nos agarda o fin da vida. Andar, andar, andar e no remate do traballo devolverlle a terra ao corpo que ela nos emprestou. E voltando a esa sensación da que falaba ao comezo, hoxe eu non quero esperar ao remate, ao fin da vida. Eu quero ser capaz de asumir a responsabilidade que me deu unha vida repleta de viaxes e experiencias cun fol debaixo do meu brazo. Eu quero poder despertar nunha Galicia na que os emigrantes do pasado, os nosos maiores, teñan unha vida digna, unha vida chea de saúde e de respeto por ter sido capaces de manter viva a nosa lingua e a nosa cultura dentro de fora das nosas Galicias. Unha vellez na que sintan o incrible agradecemento que todos os que estamos hoxe aquí sentados temos que dar a diario e con paixón. Esa xeración a que espera con ansia os venres para ver o luar, que non é consciente do esforzo que fixeron para que nós, hoxe, poidamos falar libremente na nosa lingua e celebrar os nosos costumes. Esa xeración que teceu a nosa realidade e que non nos reclamou nunca ningunha débeda por iso. Eu quero poder despertar nunha Galicia na que a nosa cultura, a nosa música, o noso xeito de pensar, na que as nosas artes e a nosa filosofía sexan o día a día das nosas escolas. Porque ensinar a pensar a través da nosa cultura é o que fai que os pensamentos se convirtan en accións e as accións se convirtan así nun movimento de amor ao noso, de revalorización colectiva e apoio institucional para celebrar unha realidade tan única e singular como poderosa. Despertar nunha Galicia na que a nosa identidade cultural é o motor que nos leva a seguir abrindo camiños, o motor do noso desenvolvemento social, político e económico, na que a realidade que eu vivo no exterior poida ser a realidade de moitos no interior. Unha identidade cultural tan poderosa como a muller galega, como a miña nai, como as viúvas de vivos e mortos que nos trouxeron ao que somos hoxe, unha nación orgullosa dos seus valores. E remato coas verbas pronunciadas por Castelao no seu discurso Alba de Gloria, pronunciado en Buenos Aires no Día de Galicia de 1948, durante o seu exilio na Argentina. Remato co seu discurso porque unha vez lido e relido, unha dase de conta de que as cousas non cambiaron tanto, ou cambiaron, pero non tanto. Castelao, logo de facer unha fermosa alegoría dunha santa compaña
formada polos grandes inmortais galegos, dicía: afortunadamente, Galiza conta, para a súa eternidade, con algo máis que unha historia fanada. Conta cunha tradición de valor imponderável, que iso é o que importa para gañar o futuro. Moitas gracias.